xenético e xerar individuos fértiles quer dicir, segundo esta teoría, que non pertencen á mesma especie. Por exemplo, eu non podo, un can e un gato non poden ter descendencia, ningún tipo de descendencia, aínda que teñan relacións sexuais, non, o seu óvulo e o seu espermatozoide non van a fecundarse nunca, porque os gametos de diferentes especies non se xuntan e dan lugar a unha nova especie. Entón, por eso, segundo esta teoría, o criterio para diferenciar individuos entre especies sería se son capaces de intercambiar material xenético e xerar individuos fértiles ou non. Todos estes principios que acabamos de decir non están en discusión, é dicir, que se aceptan, pero algúns dos seus aspectos sí que se critican. E se critican nestas teorías, na teoría neutralista deste individuo, na teoría da simbioxénese e na teoría do equilibrio puntuado. Pero non imos entrar a falar delas, simplemente que saibades que se aceptan estos principios, pero teñen as súas críticas. O segundo punto que imos ver nas mutacións, dentro das consecuencias das mutacións, son as mutacións e o cancro. Bueno, vos sabedes que é o cancro, non? O cancro é que, nós temos unhas células, o noso corpo está composto por moitos millóns de células. Estas células poden, se teñen algún tipo de error, o que lles pasa é que se suicidan, que sabemos que era apoptose celular, ou hai outros mecanismos para eliminalas, pero nas células tumorales non pasa iso, teñen algún tipo de error e siguen evolucionando. Entón, a aparición dun cancro é o resultado de dous procesos sucesivos. É dicir, primeiro, que un grupo de células de repente ten un aumento descontrolado. Entón, este grupo de células forma un tumor, ou tamén chamado neoplasia. E logo estas células que teñen un crecemento incontrolado, o que van a facer é diseminarse desde onde están ata ir colonizando outros tecidos ou órganos, que isto se chama metástase. Pero, por exemplo, se unha persoa ten un tumor de mama, o tumor inicial comeza na mama e se alteran as células, empezan a reproducirse de forma incontrolada e en canto alcanzan estas células algún vaso sanguíneo ou linfático, xa poden entrar en circulación sanguínea ou linfática e chegar a outros órganos. E se chegan a outros órganos, aí se instalan, e xa serían tumores secundarios dese tumor primario do peito, eso sería a metástase. Se só ten lugar un aumento do crecemento dun grupo de células no lugar onde normalmente se atopan, é un tumor benigno. É dicir, que hai veces que temos tumores benignos, pois un grupo de células aumenta e forma unha masa, pero que dai non se disemina polo resto do corpo. Entón, é benigno porque non invade outros tecidos. Está aí, e se sigue crecendo lentamente, pois se quita, ou se molesta por algo, imaginadevos se está no cerebro, se está en sitios onde pode afectar. E se está situado nun lugar onde non vai a alterar o órgano, a función do órgano onde está situado, non pasa nada. Queda aí. Cando as células dun tumor son capaces de invadir os tecidos circundantes ou distantes, é dicir, os tecidos que están cerca ou lonxe de onde está ese tumor primario, tras penetrar no torrente circulatorio sanguíneo ou linfático, dan lugar a metástase e fálase dun tumor maligno ou cancro. E cancro se chama a un grupo de máis de 100 enfermidades que teñen moitas características relacionadas, é dicir, hai cancro de pulmón, de peito, de próstata, leucemias, de colon, linfomas, hai cancro de todos os tipos de células que podamos ter no organismo. O cancro considérase
unha enfermidade xenética porque se produce debido a mutacións. A maioría dos cancros non son hereditarios. O 80% se producen de forma espontánea, un 20% son debidos á predisposición xenética, é dicir, nós podemos estar predispostos a sufrir algún tipo de cancro, como por exemplo o de colon, pero non quer dicir que vayamos a sufrir sí ou sí. Entón, existen defectos xenéticos hereditarios que fan que teñas unha predisposición a desenvolver un tipo de cancro. O que dicía de colon, se pode heredar esa predisposición xenética, ese fallo xenético nun xen que fai que ti teñas máis predisposición para desenvolver un cancro, pero non quer dicir que o vayas a desenvolver. Por exemplo, hai esta enfermidade, o xeroderma pigmentosum, que fai que os individuos que padecen este síndrome teñen un risco moi elevado de cancro de pel, como consecuencia da mutación de xenes encargados de reparar os danos causados pola luz ultravioleta no ADN celular. É dicir, que os xenes que reparan os danos que nos produce a luz ultravioleta cando nos poñemos ao sol están danados, están alterados. Entón, non reparan esos danos, entón, por esa razón, se teñe moita máis probabilidade de sufrir un cancro. Como son as células cancerosas? Pois, divídense indefinidamente e fora do control existente para as células normais. Entón, o que poden chegar é iso, a invadir os tecidos de todo o corpo ou de gran parte dos órganos fundamentais. Entón, ao final, o corpo vai a deixar de funcionar e a persona vai a morrer se non se cura. Evitan a morte celular programada, o que falamos, cando as células teñen un erro, un mecanismo de defensa para o noso organismo é que se suiciden. E se non se suicidan estas células e saltan outro tipo de mecanismos de control, pois siguen reproducíndose. As células cancerígenas ou cancerosas sufren cambios na súa estrutura. Perden a inhibición por contacto, é dicir, que poden crecer en capas unhas sobre outras. En cambio, as células normais non. Ignoran as sinais inhibidoras do crecemento, é dicir, que o corpo lle manda sinais para que deixen de crecer, pero as células cancerosas ignoran estas sinais. O que fan é secretar sustancias responsables da formación dunha rede densa de vasos sanguíneos para nutrirse. Entón, se crean vasos sanguíneos ao seu redor, teñen máis forza e poden crecer máis e reproducirse máis. Entón, isto favorece o crecemento e a proliferación destas células. E invaden tamén os tecidos veciños, infiltrándose neles e propagándose a distancia polos vasos sanguíneos e linfáticos, para logo desenvolver tumores malignos secundarios, que é a metástase, que é o que os expliquín antes. Dentro do cancro, que pode xurdir en calquera parte do corpo porque se produce en calquer tipo de célula e todo o noso corpo está formado por células, hai diferentes tipos de cancro, segundo a célula a que afecte. O carcinoma serían as células que cubren superficies externas e internas do corpo, é o máis común. Logo temos o sarcoma, que aparecen células dos tecidos de sostén como oso, cartilaxe, tecido conectivo, músculo e grasa. Linfoma orixínase nos ganglios linfáticos e nos tecidos do sistema inmune. Este é o que ten Dani Rovira, que saiu fai uns días dicindo que tiña o linfoma de Hodgkin. Leucemia afecta as células do sangue producidas na médula ósea. Tamén hai os neuroblastomas ou gliomas, que tamén afectan a células do cerebro. E por último, imos ver as mutacións xenéticas e o cancro. Quedamos que todos os cancros se orixinaban como consecuencia de mutacións nos genes das células que van a dar lugar aos tumores. Se esa célula só ten unha mutación, isto non vai a producir o cancro. O cancro tende a implicar múltiples mutacións, é dicir que unha célula ten que sufrir unhas cantas mutacións para chegar a volverse cancerosa. Onde se poden producir estas mutacións? Por exemplo,
Nós temos os protooncoxenes que o que fan é codificar a produción de proteínas involucradas no control do crecemento. Se estes protooncoxenes sufren unha mutación, se van a formar os oncoxenes. E os oncoxenes, en vez de codificar a produción de proteínas involucradas no control do crecemento, van a codificar versións alteradas ou cantidades excesivas destas proteínas de control do crecemento. Entón, así, van a alterar desta maneira a sinal de crecemento das células. E sabemos que o cancro se produce por un crecemento incontrolado das células cancerosas. As mutacións tamén se poden producir nos xenes supresores de tumores. Que son os xenes supresores de tumores? Pois son unha familia de xenes normais que ordenan ás células producir proteínas que restrinxen o crecemento e a división de células. Pero, se perdemos estas proteínas que mandan producir estos xenes, as células se van a medrar e dividir de forma incontrolada. Hai un xen supresor de tumores que é o mellor conocido, que se chama P53, que tamén lle chaman anxo guardián do xenoma, que codifica unha proteína tamén chamada P53, e o que fai este xen supresor de tumores é activar os xenes implicados na reparación do ADN. Entón, se hai algún dano no ADN, este xen activa os xenes para que o reparen. Este xen tamén detén o ciclo celular na fase G1 da interfase para que non se replique o ADN. Cando a célula ten algún tipo de erro. E tamén este xen provoca a apoptose evitando a proliferación incontrolada das células. É dicir, unha célula cun error, este xen fai que esa célula sufra apoptose. E o último tipo de mutacións que se poden producir en células serían as mutacións en xenes reparadores do ADN. Os individuos temos xenes reparadores do ADN que o que fan é corrixir erros que se producen cando as células duplican o seu ADN, non? Porque hai veces que no ciclo celular se reproduce o ADN para logo dar lugar a dúas células fillas, pero este ADN que se duplica ten erros. Entón, estos xenes o corrixen. Entón, se alteran estos xenes reparadores do ADN, se a copia do ADN ten algún erro, ninguén o vai a corrixir, entón a célula que se orixina vai a ter erros. Entón, por eso se pode producir o cancro tamén.